Bos días. Bos días. Preséntate. Hola, son Eva, vivo en Santa María de Olla e tengo 12 años. Fixistes algunha vez o Camiño de Santiago? Non, Te gustaría facelo? sí, Por que? porque coñezo novos amigos, experiencias novas e coñezo novos sitios. Se o fixeras, sería só ou acompañada? Acompañada. A pé, a cabalo ou en bici? A cabalo, Todo seguido ou por etapas? todo seguido. Que camiño escollerías? O francés, o portugués da costa ou outro? O portugués da costa. Moitas grazas polas túas respostas. Adeus. Adeus.